Chucu, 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 chucu. Que estás facendo? Xogo cun tren de pedriñas. Son un maquinista pedroviario. Oi, por que non facemos un tren nós mesmos? Ei, que este tren fixo eu só. Se queres, dígoche como facer un e así poderíamos facer carreiras, levar mercadorías e axudar ás formigas. Non, refírome a algo moito mellor. Un tren no que poidamos ir ti e máis eu. Ti e eu xuntos, pero de onde imos sacar pedras tan grandes? Non necesitamos pedras, porque nós seremos o tren. Un será a máquina e o outro agarrarase detrás e será o vagón. Paréceme genial. Iremos pola pradería facendo paradas na casa de Nina ou no curraliño de Linda. E podemos preguntarlles se queren unirse como vagóns. Así teríamos un tren máis longo. Vai ser fantástico. Quen vai ser a máquina? Eu pido primeiro. Segundo. Tutu! Pasaxeiros ao tren! Última chamada! O tututren inicia a súa saída! Chucu, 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 chucu. Ei, que o tren marcha sen min. Chucu, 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 Onde imos? a primeira parada será no curraliño de Linda. Vamos! Chucu, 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 chucu. Imos frear para facer a parada. Au! Ei, non podes frear tan rápido que os pasaxeiros magóanse. Sinto, Rafa. Ola, que facedes? Por que ides así un detrás do outro? Somos un tren. Eu son a máquina e Rafa un vagón. Imos percorrer toda a pradería. Queres unirte a nós? Anda, Linda, así seremos máis vagóns e será moito máis divertido. Vale, onde me poño? Detrás de min serás o segundo vagón. Tutu! Pasaxeiros ao tren! O tututren inicia a súa saída. Chucu, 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 chucu. Próxima parada, a casa de Nina. Chucu, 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 Ai, chucu, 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 ai, ai. Estación, a casa de Nina. Ai, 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 por fin. Hola, Nina, queres subir ao tututren? Tutu! Pasaxeiros ao tren! Espera, espera. Este vagón está cansadísimo e non vai poder ir ata a próxima parada. Que raro. Debe haber un fallo mecánico. Os vagóns non deberían cansarse. Para iso está a locomotora. Quizáis é porque non ten rodas. Sí, é verdade. E Nina tampouco. Pois nada, terán que ir rodando. Andando, andando. A min non me parece boa idea. Terminaremos moi mareadas. Xa o teño! O carriño dos xoguetes de Nina. Ten rodas e é grande para que poidan ir as dúas xuntas. Só temos que atar a corda ao que sexa un vagón e listo. Vagón, vagón, vagón. É verdade, é como un vagón. Cuidado, Nina, que vou. Tutu, que che parece que sexa agora eu a locomotora? Pois claro, eu tamén quero ser un vagón. Ademais, tócache. Pi, pi, pasaxeiros ao Rafa Tren. Próxima parada, o Outeiro de Fante. Chucu, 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 chucu. Isto é genial. Agora sí que gozo do tren. Ten, ten, ten. Sí, a verdade é que ser vagón non está nada mal. Ai, pois a min, en cambio, ser locomotora estáse me facendo moi duro. Non sexas choricas, que case non queda nada. E dalle gas, que vas moi lento. Ai, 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 Tutu, por favor, axúdame a empuxar, que non podo. Rafa, a locomotora es ti, terás que tirar dos vagóns. Sinto, non podo axudarche. Un tren non pode ter dúas locomotoras. Pero non podo máis. É moita costa. Rafa, ten, Rafa, ten. Rafa, estásme fallando. Cría que eras unha máquina con máis potencia. Tedes razón.
Eu levareivos ata o cume do outeiro como que me chamo Rafa. Ai, ui, oh, ño. Ai, Está claro que necesitamos outra locomotora. Esta non ten suficiente potencia. Eu! Ah? Pipi! Próxima parada, o bosque! Pasaxeiros ao linda tren! Chu, chu, chucu, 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 chucu. Ah! Chucu, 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 Próxima parada, pradería! ¿Qué? Ai. Vaya, tiña que avisarvos de que eu era un tren moderno de alta velocidade.